As imaxes que ven foron gravadas polas cámaras de seguridade do propio establecemento. Na escuridade da noite vese a luz da linterna do presunto ladrón no interior da tenda. En menos dun minuto levou os cartos que había na caixa registradora e fuxiu. Esta mañá a súa propietaria facía reconto do material roubado antes de acudir á comisaría da Policía Nacional a efectuar a correspondente denuncia. Ás 4 da mañá me chamaron da central de alarmas de Prosegur, conforme había entrado alguén, non collín, non me enterei hasta as 7 da mañá e cando cheguei xa estaba precintado da policía e efectivamente me entraron a roubar, romperon un cachiño da porta e se colaron polo hueco. E levaron cartos e levaron un teléfono móvil. Creemos que non levaron nada máis. O ladrón accedeu ao interior do establecemento despois de romper un dos vidros da porta de entrada, de apenas uns 30 centímetros. Un modus operandi similar ao que se deu en outros negocios da zona, que nas últimas semanas foron tamén obxectivo dos cacos. Uns feitos que están a provocar unha certa alarma entre os comerciantes, que piden maiores medidas de seguridade. Últimamente se están sucedendo moitísimos roubos en Ribeira e pois realmente estamos preocupados porque non é só o que nos rouben, senón pois o medo co que te encontras, vale, me volverá a tocar o xamín ou será outro, porque cada semana están entrando nos establecementos de Ribeira. Porque non é normal, non debería de ser habitual que entraran cada semana en un comercio, incluso en algún pois como que repetiron, e creemos que se ao mellor pois houbera un pouco máis de vigilancia ou algo máis, non sabemos o que, pois ao mellor desistían un pouco os ladróns de entrar nos negocios. A Policía Nacional traballa xa na busca do posible ou posibles autores dos feitos. Todo apunta a que puidera tratarse da mesma persoa.